Comezo co primeiro libro que publiquei, un libro de relatos sobre a francesada en Galicia, o que me deu de unha maneira alternativa literaria, neste caso co editorial Galaxia. Foi un dos últimos libros que tivo ocasión de supervisar Carlos Casares. Entón, escollo un relato que chamo Cando Ney chegou a Ponte Sampaio. Cando Ney chegou a Ponte Sampaio e comprobou co seu anteollo como a ponte tiña derrubados os arcos centrais, soubo que xa perdera a batalla sen disparar o primeiro tiro, malia duplicar cos seus efectivos aos da División del Miño, ao mando do ilustrado conde de Noroña. Era imposible vadear o río sen exporse ao intenso fogo descargado polos galegos desde a outra beira. O mariscal, o carniceiro de Galicia, como chegaran al Cumalo por mor das súas sanguinarias represalias en persoas e facendas, avanzara desde Compostela co 6º Corpo da Gran Armé, 18 batallóns de infantaría, 3 reximentos de cabaleiría e 2 baterías. Bueno, neste caso é a primeira novela que me abriu ao detective Fran Soutelo, un personaxe de serie negra, un toques paródicos, e que de alguna maneira tamén no mesmo ano do Sabro do Francés me permitiu entrar no mundo da novela. Entón, a primeira delas foi Un nicho para Marilyn, e comeza así. Non me chaman como me puxeron, que tampouco o meu verdadeiro nome ten maior interese. É así por moito que extrañe. Pero antes de remexer na fariña, permitan que me presente. Para os meus parentes de Muros, son Paco, o tía Castora, que pasa dos 90, aínda me chama Fuquiño. E para os meus clientes son Frank Soutelo. O de Soutelo metino porque soa ben, e tamén en lembranza do meu pai, originario daquela vila, famosa polo seu gaiteiro. Por certo, e malia ser dato que aquí quizáis sobre, ambos foron vos amigos na mocidade. De aí que entre o meu fetiches gardo un disco único de pizarra que Belino Cachafeiro gravou na Radio Pontevedra dos anos 40 e que o meu pai conservaba entre os seus recordos máis mimados. E agora vou a unha novela, O espido de Gina, que vai un pouco en liña de alguna maneira coa miña vínculo, co meu vínculo, coa miña relación co cinema, non? Eu sempre chamo esta novela, O espido de Gina, como o meu persoal cinema paradiso. E eu lixín un parágrafo, non, que fala precisamente do exhibidor, o Atilano, o protagonista da novela. Sempre procuraba traer as mellores películas e estar ao día coas novidades cinematográficas, que para iso miraba as revistas especializadas e viaxaba no seu flamante 600 aos cines da capital para conversar cos seus compañeiros de oficio e beneficio. Gabábase de saber que lle gustaba a xente e a boa marcha do seu negocio semellaba darlle a razón. As películas son como o xamón pata negra. Cantas máis comes, máis queres comer. Dábaselle por dicir. O seu único problema estaba na igrexa. Quizáis non tanto na igrexa, pero sin dúbida no seu gobernante. Don Nemesio mantiñase vixiante con canta película asomaba polo central, e poucas se libraban das súas sospeitas. E agora escollo tamén a miña última novela. É unha novela que rompe un pouco a liña temática que mantiña, nin é cinematográfica, aínda que ten elementos, non é novela negra, nin é relato. Unha novela, Blues para Moraima, que era máis, gañou o Premio Blanco Amor no 2016. Unha novela que me levou particular traballo, 10 anos, empregado nela e que ao final, bueno, pois quedei satisfeito. Vou co arranque desta novela. O cadáver que dispuñan para entrar no crematorio era o meu. Leron ben, o cadáver de quen escribe. Algunhas veces... Quieto, teño que empezar porque é que pesaltei a terceira línea.
Bueno, pero tú xa enlazas despois, se queres, non? Vale, bien. O cadáver que dispuñan para entrar no crematorio era o meu. Leron ben o cadáver de quen escribe. Nada de extrañar, considerando que se lles comentara algunhas veces aos meus achegados a firme vontade de converter en borralla no intre da miña hora última. Tampouco había outra alternativa se queríamos cumplir coas previsións trazadas, que non poderían fallar agás unha gran catástrofe. Para os efectos formais, eu morrera dun suicidio canónico. Quero dicir, segundo os procederes da maioría dos suicidas, pero de intentar remeser, transcorridos os primeiros días, era moi distinto unha autopsia a un corpo comesto polos vermes que analizar unha chea de cinza. Non hai moito publicarase nos xornais que chegará o día en que, a través do ácido desirribonucleico, no argot científico ADN, se podería saber case todo sobre o finado, a marxe do estado en que se atopase. Pero agora mesmo, tal hipótese era ciencia ficción, ou pouco menos. Polo tanto, teríano moi difícil quen intentara atribuírlle os restos a outro dono, que non fose eu.